Todo estaba listo en Noia para iniciar a campaña marisqueira. Esta mesma mañá, a confraría tiña previsto enviar as mostras ás conserveiras, pero finalmente non puido ser, dada a alta concentración de toxina detectada nas analíticas realizadas polo Intecmar. Levou Intermar unha mostra da zona 2 e da zona 3, dou moi alto, dou sobre 300 na zona 2 e sobre 150 na zona 3. Está moi alta. Xa somos moi cautos, eu xa dixen, a toxina con este tempo, 2 meses, 3 meses, que hubo moitas calores, altas temperaturas, ten que haber un vendaval con chuvias ou nordestes fuertes para que un pouquiño desaloje a toxina. A aparición da marea vermella supón non só o retraso na volta á actividade, senón tamén un prexuízo económico para os mariscadores, posto que de aquí a mediados de setembro concéntrase a maior demanda de produto para as conserveiras. Xa o ano pasado todos os anos nos visita a toxina, o ano pasado tamén prolongamos hasta mediados de abril, hasta o 13 a campaña, ao final saliu bastante ben. Tamén os precios ao final acompañaron e iso está aí. Vai haber perjuicios se dura moito, pero sempre se compensa con traballar todo abril. A pesar de que haberá que agardar, a campaña promete dada a gran cantidade de recurso e, sobre todo, a alta calidade que xa puideron observar nas autorizacións. Hai produto, hai bastante berberecho, similar ao ano pasado. Babosa hai moito a máis. Hai algunha que dá a talla, outras non, pero, iso xa o mariscador e a mariscadora ten que seleccionar. En xapónica tamén hai bastante. O recurso hai bastante, pero eu sempre digo que para ter unha moi boa campaña, que temos o recurso para ter moi boa campaña, pero sempre cando nos respecta a toxina, as riadas, e cousas así, e os precios. Aínda que cedo para facer unha predición, dende a confraría non descartan que o episodio tóxico se prolongue, dado o alto nivel en toda a ría, con resultados por riba de 300 nalgunhas zonas.